tardes. Era para que nos envias unha valoración del partido. Bueno, pues penso que foi un partido no que entramos con pouca enerxía. Creo que nos faltou moitísima profundidade durante o partido. Estou na primeira parte, enfocábamos o partido un pouco parecido ao anterior, porque enfrente tiñamos un rival que intentaba arriscar moito na saída, xogar moito por dentro e intentar elaborar moito en xogo combinado. Queríamos, como a semana pasada diante de outro equipo filial, ser capaces de roubar e transitar e ser capaces de, desde esa presión, pues, poder facer dano ao Burgos. Nos faltou enerxía desde o inicio, tiñamos moi pouco ritmo na presión, cada vez que roubábamos non éramos incisivos, os pases eran casi todos de seguridade hacia atrás, atacamos moi pouco a espalda da última línea. Buscando solucións, buscamos un pouco emparexarnos máis no inicio da segunda parte. Creo que a nivel de duelos non estábamos nada ben en todo o partido, temos que volver a cambiar. Bueno, o gol chega nun balón parado, ademais, que debemos defender mellor, tanto a situación directa como a situación na zona. Cada vez que chegábamos non éramos capaces de definir, porque creo que tuvemos poucas, pero algunhas situacións moi claras para poder definir en último pase. Nos equivocamos ou finalizábamos de forma moi estéril. Bueno, e creo que tamén hai unha xogada de dudos aí de posible penalti, pero bueno, eso xa son situacións que creo que non nos competen a nós. Creo que temos moito traballo co que nos compete a nós, que mirarnos ao ombligo. Temos que demostrar moita máis agresividade, ambición, enerxía. Estamos nunha liga tremendamente igualada e no momento no que non o facemos somos un equipo moi vulnerable. Bueno, enerxía con balón, sin balón. Creo que viñamos de facer un partido dos máis completos da temporada e creo que o doxe non foi digno do noso equipo, do club, do que intentamos, do que traballamos por semana, de todo. Creo que hoxe non estamos á altura e a verdade que me vou jodido e moi descontento coa actuación do equipo.